O Narón non consegue camiñar o seu proxecto da temporada, leva 6 partidos en gañar e volveu sufrir a pérdida de puntos nunha xogada nos últimos minutos. Recibiu en Río Seco a un dos equipos en mellor forma de terceira. O Céltiga chegou acomodado no cuarto posto da clasificación, pero quen antes atopou o camiño do gol foi o Narón. Un contragolpe conducido por Alex López, Juancho centrou para que Efrén acadara o 1-0 no minuto 20. O xogo dos locais foi mellor nesta primeira parte dun partido no que malia todo as ocasións de gol foron contadas. As faltas e os disparos dende lonxe prodigáronse como a posibles camiños na busca do gol e o mesmo esquema repetiuse tralo descanso. Con esta dinámica o partido semellaba que ia rematar con ese marcador a favor para os de Luis Miguel García, pero 2 puntos marcharon de Río Seco no tempo engadido cun gol polémico. É que a hora de rematar este centro, Albert colle impulso apoiando a súa bota en Juancho, que quedou cos tacos do rival marcados. O Narón reclamou falta, pero o empate foi irrevocable. Un punto con sabor a triunfo para o Céltiga e decepcionante para os locais. A expulsión con cartón vermello directo a Manuel por unha entrada a Juanito pechou o partido que mantén o Narón nos postos baixos da tabla. Xosé Ramón está levando Montañeiros as máis altas cotas na súa primeira temporada como adestrador do conxunto coruñés. O 4-1 Oberín demostra as aspiracións dun equipo que leva xa 6 victorias consecutivas e que presenta claramente as súas credenciais para loitar polo ascenso. Rubén Rivera aos 17 minutos conseguiu abrir o marcador para o Montañeiros. O dianteiro levanta hábilmente o balón para colocalo na rede. 10 minutos despois, o propio Rivera culmina que sen dúbida será unha das mellores xogadas da temporada. O balón parte en campo propio e en cuestión de segundos acaba na portería contraria. O gol de Nacho para o Oberín non fixo máis que darlle un pouco de emoción ao partido, porque na segunda metade seguiría mandando o Montañeiros. Este penalti de Bóveda a Olaiz coa conseguinte expulsión do defensa daría paso ao gol do propio Olaiz de penalti. A cousa non quedaría aquí. A 3 minutos para os 90, Pesco, de disparo raso, pecharía o marcador cun 4-1 que deixa o conxunto de Xosé Ramón como líder do seu grupo na categoría.